Hai moitos anos cando se cadra aínda non naceran os avós dos nosos avós e ata que viñeron ao mundo os nosos pais e nais, a nosa realidade cotiá, o mundo que nos rodeaba, cos seus costumes e tradicións, era eminentemente rural. O labor diario destes afortunados habitantes desenvolvíase no medio de prados, montes, leiras, congostras, carreiros, árbores e plantas de todo tipo que contribuían día a día a unha economía baseada fundamentalmente no autoconsumo, con escaseza de excedentes que de existiren axudaban coa súa venda en feiras ou mercados a adquisición doutras mercadorías de primeira necesidade. A natureza brindaba e ofrecía todo o que tiña para un mellor vivir das xentes desta terra dos 1000 ríos e fontes. Os que daquela eran nenos e nenas, rapazolos e rapazolas, sentían a necesidade de exercitarse físicamente, de relacionarse, de prepararse para o mundo, tal como faría calquer animal nos seus devezos de ser igual cos maiores. Nas súas horas de lecer, despois de asistiren á escola, se tiñan a fortuna de gozar deste privilexio, construían os seus propios enredos e brinquedos para pasar en un tempo que fluía moito máis devagar ca hoxe en día, en que as presas son o noso alimento. Eran momentos pracenteiros, calquera excusa valía para facer unha argallada con ou sen axuda. A natureza, engaioladora, e os elementos de refugallo xa se encargaban da materia prima durante todo o ano. Momentos do ano especialmente relevantes eran os das recolleitas ou os da sementeira. Os máis pequenos, por imitación, intentaban realizar tarefas semellantes ás dos maiores. Xurdía así, entre outros, a creación dos bois de carozo de millo. Antes un neno era normal que anduvera con unha navalla no bolso, era algo habitual. Entonces, cando se estaba ben con o ganado, se iba simplemente a algún determinado sitio, encontrábase un con un loureiro, facía un galo de loureiro. Despois de debullalo para sementar ou moer, quedaba o carozo. Espetábanlle unhas patas e uns cornos afiados con calquera garabullo ou guizo e semellaba un boi predisposto para arar, gradar ou realizar calquera labor agrícola. Outras veces construían con eles rechamantes, castelos ou torres pola semellanza que tiñan cos que se adoitaban realizar con hachas de leña para o seu secado na época estival. Podían alcanzar grande altura e a graza estaba no seu derrube estrondoso. Na época da esfolla do millo aproveitaban o follato non para realizar en colchóns como adoitaban os seus, senón para faceren monecas de diferentes formas e caras, enrolando de diversas maneiras a folla, prendéndoa cun anaco de fío e engadíndolle unhas guedellas máis ou menos louras ou morenas, segundo a cor das barbas da mazaroca do millo. Deste mesmo modo podían realizar animaliños como parrulos ou burros e cabalos. Emblemática para calquera neno era a figura do muiño, o muiñeiro e todo o que rodeaba esta actividade ou oficio. O lugar especialmente rechamante onde estaba emprazado, a auga que todo envolvía, a moega onde se botaba o millo, a roda, a moa e sobre todo o rodicio co seu dinámico movimento eran o que lles levaba a ansia. Este movimento, o rodar e a auga, é o que estimulan o neno a lanzarse á aventura da construcción de diferentes muiños. Calquera lugar que tivese un pequeno rego ou regueiro era idóneo para o desenvolvemento desta argallada tan senlleira. Espetábanse dous guizos gallados nas beiras do albio do rego ou, de ser máis ancho do habitual, nun sitio con corrente e accesible para ser situado.
e colocábaselle entre as gallas un rodicio atravesado por dúas aspas de madeira previamente realizado a medida. De atoparense nun lugar abondoso en cocas de carballo, o devandito rodicio levaba no centro do eixe unha coca con penlas de madeira ou de cana, facendo a auga que xirase con máis rapidez por mor da lixeireza deste material. Cando iba con meus pais a muiño, no tempo que esperaba mentres facían o que tiñan que facer, pois aprovechaba na mesma presa do muiño de facer muiños con cocas, paliños, ou incluso con madeira sola, con lanchas de casca de piñeiro, lanchas de xunco. A auga, xunto co lume, é un dos fenómenos naturais que máis abraio producen os nenos xa de ben pequenos. Non atopaban explicación a ese rego ou río preto da súa casa que continuamente botaba auga sen parar. Logo lle acharon unha utilidade, refrescarse co baño cando ía moita calor, primeiro acompañados de maiores e logo se podían sós cos seus amigos e amigas. Antes de dar en este grande paso, observaron como a auga corrente era capaz de poder levar canda así follas ou pequenos garabullos. Isto, unido ao que levaban, visto e oído dos maiores, levounos á construcción de pequenas embarcacións de todo tipo para satisfaceren as súas ansias aventureiras. Tiñamos por costume, despois de ir á escola polas tardes, pois ir coas vacas, non? E, como as tardes eran longas e o tempo era sobrado, pois, entre os amigos que iban por ali con outra xente, coas vacas tamén, e os meus irmáns e por aí adiante, pois, como a auga abundaba e sempre sobrou por calquera sitio, pois tiñamos costume de facer lanchas de piñeiro, non? Podían ser con ou sen vela, planas ou cóncavas segundo a habilidade do constructor ou a imaxe que tiña delas. Arrincábamos coa navalla unha casca a un piñeiro e íamos dando forma frotando contra as pedras e máis un pouquiño coa navalla e despois botábamos polos regos abaixo a correr. Un exemplo dos máis doados de realizar quizabes fose a lancha de xunco. Elaborábase en primavera partindo dun xunco que se dobraba pola parte máis grosa e íaselle dando voltas ao redor ata conformar unha plataforma plana que se aseguraba con espiñas de silveira. Finalmente, engadíaselle unha folla dunha árbore ao mastro inicial. Xa estaba lista para a singradura, que unhas veces resultaba mellor que a outras. Exemplares moi elegantes pola súa forma de navegar eran as de lata de pemento doce ou aceite,
que despois de darlle a forma correspondente a forza de golpes de pedra ou martelo debían de lastrar para unha mellor e máis segura navegación. Quizáis máis propias de zonas achegadas ao mar fosen as lanchas de casca de xiva, a que se lle chantaba un pau no centro para facer de mastro e unha vela de folla de castiñeiro. Máis recente é a lancha de táboa que se realizaba por imitación das que levaban motor e que funcionaba en augas paradas ou encoradas en lavadoiros ou pilóns. Xoguetes ben distintos eran os elaborados a partir principalmente de material de refugallo, é dicir, daquel que sobraba ou que non servía e non se aproveitaba para nada. Era o caso dos carretes de fío. Non podemos esquecer aqueles momentos en que a avoa, a nai ou unha costureira de fora se poñían o labor de coser, remendar ou zurcir unha peza de roupa cando esta se estragaba. O que menos importaba era a roupa, o caso é que rematase o carrete para reutilizalo nun xoguete, un andacamiños, un ioió, un diábolo, un coche, un tanque ou un virabai. O virabai era un xoguete que se realizaba por imitación da hélice que se puña para espantar os paxaros ou a dun helicóptero. Esta saía voando tirar polo cordón que estaba enrolado no carrete e que xiraba sobre un eixe. Se o anterior era de aire, o tanque era de terra, pausado, sosegado e de andar tranquilo, pero seguro e continuado. Realizábase por imitación deses tanques que adoitaban empregarse nas grandes guerras que marcaron a vida do século XX. Polo burato do carrete metíase unha goma dobrada das caixas dos zapatos enganchada nun extremo a un arame e no outro a un arame que suxeitaba un anaco de vela que ralentizaba o seu andar. Dábaselle corda xirando o arame no sentido da marcha e xa comenzaba a súa andaina. Totalmente distinto, tanto polo seu tamaño como pola forma de desprazamento, era a carrilana, a representación da motorización ou a sustituta da ansiada bicicleta. Os cartos non daban para máis e os poucos que había eran empregados en comer, vestir e artigos de primeira necesidade. Un xoguete que me trae grato recordo é esta carrilana, que anduve nela de cando tería 7 ou 8 anos, que é de un amigo, e que precisamente iba con outro rapaz de máis ou menos da mesma edad que tiña unha vaca e recordo de que mentres la cuidaba un, el outro iba a dar uns paseos na carrilana e cambiábamos, claro, o que estaba con a vaca pois parecíalle que estaba muchísimo máis tempo que o tempo que se estaba na carrilana. Podían ser de diferentes maneiras, 2, 3 ou 4 rodas, dependía da imaginación da persoa colaboradora na construcción e tamén da dos propios nenos. Case sempre era colectiva a súa utilización, porque só funcionaba costa abaixo e cumpría axuda doutros para empurrar cando paraba. Ademais, case sempre se utilizaba con carácter de competición, realizando baixadas espectaculares con accidentes incluídos. Nas tardes dos domingos de verán os camiños quedaban barridos de pedras e os pilotos cheos de po e suor, mais pagara a pena. Agora o pensamento xa estaría posto nos acontecementos do próximo día de baixada.
Estes e outros eran os compañeiros fieis que colaboraban na felicidade diaria duns nenos e nenas confabulados e asociados con un entorno que se prestaba para proporcionarlles situacións engaioladoras. Inesquecibles.